Aquela muller, aquela muller. Pensaba que non chegaría a nada, e tiña razón. Escribo a tempo parcial e hipoteco a miña vida entre recitais e despedidas. Non está na miña vida, pero estivo como outras, pero ningunha se atrevía a cruzar a porta xamais. Ela afiaba os dentes cando algunha musa viña buscarme pola noite. Só por iso, e porque me gustaba unha do Morrazo, tampouco cheguei a nada con aquela muller, aquela muller. Imos a interpretar Un home vulgar. E foi porque escribín este poema porque me pensei que era famoso por saír no diario de Arousa. E despois pasou que non o era, non me coñecía nin Dios. Escribín isto. Cada pobo ten o seu escritor. Non sei que son no meu. Unhas veces son portada nos xornais, outras esquecen o meu nome nun cartel. Será porque me xogo a cultura nunha timba ou camiño pola rúa mirando calquera saia. Un descoñecido faime sentir como sempre, lonxe de entrevistas e escenarios. Vivo como as cidades que non dormen, fuxindo de cada páxina da miña vida, esquecendo a equipaxe en cada amor pasaxeiro. Non é máis que un inventario de feridas. Son os días chuviosos da nosa terra, onde a lingua coida a paisaxe, onde as mulleres falan cun acento enmeigador, es que algunhas veces me converten nun poeta e outras nun home vulgar. Muchas gracias. E ahora sí, unha forte aplauso para a nosa amiga Deisy. Imos a facer Volve, un tema da Máquina do Tempo. É un placer poder facelo con ela, porque canta moi ben. Grande poeta, Carlos Morales. Un aplauso para Carlos. Vales que me axudan a esquecerte. Catro camareiras, eu tampouco cabaleiro, porque xa non son como antes, sei. Merecías toda a miña atención. Teño vicios que conducen a outros, soños, caprichos en estradas secundarias. O tempo pasa tan apresa, por iso prefiro acenderme outro na miña fiestra, cos meus libros enriba da mesa e todas as follas manchadas de cinza. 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 Co paso dos anos sentan peor as despedidas. Non pensaba que a vida sería lenta outra vez. Como teu coche aparcado na rúa, agardando outra noite a que volvas. O máis doado foi pechar a porta para sempre. O máis difícil foi escoitar o son do último tren. Escribiría a baixo prezo, pero pago a crédito a túa marcha. O tempo pasa tan apresa, por iso prefiro acenderme outro na miña fiestra, cos meus libros enriba da mesa e todas as follas manchadas de cinza. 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 Grande.